buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy Ferrol esta tarde se ha convertido en el epicentro de la cultura. El Teatro Jofre ha acogido la entrega de los premios de la cultura galega 2024. De este asunto y de otras cuestiones más vamos a hablar esta noche con el conselleiro de Cultura, Lengua y Juventud, José López Campos. Muy buenas noches, conselleiro, y gracias por venir. Hola, ¿qué tal? Muy buena noche. Bueno, ¿cómo se fue elegido Ferrol el lugar para celebrar estos premios de la cultura y este lugar tan emblemático como el Teatro Jofre? Bueno, creo que casi a resposta está na pregunta, non? Creo que buscando distintas alternativas, está claro que buscamos ter un impacto en todo o territorio, non? Ao final, a cultura tamén significa que somos capaces de espallar un pouco toda a nosa actividade en todo o territorio. Ferrol era un sitio maravilloso, nunca estuveran os premios da cultura aquí, ademais nunha das visitas que eu fixen co alcalde, con José Manuel Rei Varela, falamos da posibilidade de facelo, as facilidades foron todas, absolutamente todas, e por lo tanto, bueno, ele entendía que para Ferrol era un evento importante, que poñía o foco tamén no ámbito cultural galego aquí en Ferrol, e nos entendíamos que o Jofre era o sitio fantástico, todas as circunstancias se deron, hubo que encaixar cifras, porque é verdad, citas e días, porque é certo que a programación cultural aquí en Ferrol é moi intensa, é moi densa, pero ao final encontramos a data e estamos encantados de ter celebrado aquí os premios da cultura nun espacio tan maravilloso como o Teatro Jofre. En una gala en la que se otorgaban 8 galardones a figuras o instituciones clave en diferentes ámbitos de la cultura. ¿Qué destacaría de esta gala? Bueno, eu creo que é importante recoñecermos o que somos como cultura en Galicia, non? Eu ainda decía estes días, cando sae fora e ve a visión que teñen dende fora de Galicia, ven que hoxe somos unha terra con moita iniciativa, con moito talento, non? No sector cultural. Estamos colleitando premios e recoñecementos a todos os niveis, en todos os ámbitos, dende as artes escénicas ata o sector do libro ou, por exemplo, no sector audiovisual, non? Entre outros moitos. Pero é certo que tamén temos que sentirnos un pouco orgullosos aquí, non? A veces temos que facer un pouco máis de patria, e creo que recoñecer nas distintas disciplinas as persoas que durante tantos anos fixeron e converteron a Galicia no que hoxe somos, eu creo que é o mínimo que podemos facer como sociedade, non? Sempre está ben recoñecer os nosos, sempre está ben ter un momento para, bueno, pues para ver o que estamos facendo ben, tamén para ser críticos, non? Isto é un momento tamén para reflexionar e ver no que podemos mellorar, non vale ser conformistas. Hoxe en día Galicia ten un nivel tan importante e tan alto que temos que ser exixentes tamén nos obxectivos. En ese caso, eu creo que estes premios valen para facer esa catarsis, non? Para coñecer perfectamente, darlle o recoñecemento a aquelas persoas que o fan ben, e sobre todo para marcar os obxectivos de cara ao futuro, non? É un bo obxectivo, é unha boa forma, eu creo que de construir unha estrategia cultural sólida de cara ao futuro. Uno de los galardones ha sido una ferrolana, la presidenta del Club de Prensa de aquí, de Ferrol, a Julia Díaz Sisto, en la categoría de la lengua. Aprovecho para preguntarle, porque cuando asumía esta consellería decía que entre uno de sus principales objetivos estaba la lengua. ¿En qué punto se encuentra el gallego en la comunidad? Bueno, temos un debate, non? Eu nas entrevistas que estou facendo últimamente, nese afán de poder chegar a un acordo, creo que non ten sentido que estemos tendendo a man a un acordo e que estemos criticando a posición de cada formación política constantemente. Eu creo que temos que facer marcar a nosa posición. Eu creo que a posición do goberno galego é moi clara, temos un compromiso cos galegos e temos unha maioría absoluta que o respalda, pero tamén é certo que sabemos que hai unha situación preocupante, non? Temos que mellorar o número de falantes, temos que mellorar o uso e o prestixio social do noso idioma. Estamos nun momento no que, para dar un dato, non? De todas as linguas cooficiais, ahora que se fala do uso das linguas cooficiais, o galego é a lingua máis falada de todas as linguas cooficiais existentes na Unión Europea, pero é certo que temos un reto, porque é inevitable entender e saber que o porcentaxe de falantes cada vez descende máis en Galicia e no resto dos territorios, non? E, por tanto, bueno, o que temos que facer é adoptar medidas, prestixiar o uso, recoñecer esas persoas, non? Que levan facendo ese traballo a veces ingrato na defensa do galego, pero eu creo que debemos de poñer o acento en que temos unha lingua propia
é o maior patrimonio que temos. Cando falamos de cultura, o maior patrimonio que temos é a nosa lingua e, por tanto, bueno, creo que debemos de seguir camiñando. Eu estou convencido que ao final dese camiño vai haber algunhas posibilidades de acordo. É o único que podemos necesitamos exixir e pedir que haxa altura de miras, non? Que todos saibamos que se realmente nos importa, e eu estou convencido que a todas as formacións políticas, a toda a sociedade galega lle importa a lingua. Ademais, hai unha cousa moi curiosa, non? Cando se fan as enquisas a toda a poboación, se desprende un sentimento de moito aprecio, moito cariño cara a lingua. Outra cousa é que despois as persoas falen castelán ou falen galego, no seu dereito e na súa liberdade, non? Pero sí é certo que hai unha sensibilidade moi positiva cara ao galego e temos que utilizar esa forza, esas cuestións positivas para conseguir o obxectivo, non? Que ao final, bueno, pues teñamos un uso máis normal, máis habitual e, bueno, evidentemente un novo escenario. Para eso creo que hai que actualizar o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega e temos que asumir os novos retos de futuro neste mundo que vai a cambiar e está cambiando tanto, como, por exemplo, coa inteligencia artificial, para que o galego este posicionado en ese espacio, ¿no? Hace más de un año asumía la Consellería de Cultura, Lengua y Juventud. ¿Qué balance hace de estos 14 meses que lleva al frente? Bueno, é un reto enorme, non? Eu que ademais veño da política local, fui un alcalde durante moitos anos, para min era unha pasión, non? Poder ser alcalde do teu pobo, do sitio onde naciches, ter o respaldo mayoritario dos teus veciños é unha experiencia extraordinaria, pero bueno, a política a veces, igual que na vida, non? Vai poñéndonos diante novos retos, e en este caso pois tiven a gran suerte de que o presidente pensase en min para asumir este novo reto. Aparte era unha consellería nova, Cultura estaba dentro do que era a Consellería de Educación e Cultura. O presidente tiña moi claro que tiña que haber a cultura tiña que ter lingua unha consellería propia, igual que xuventude, non? Para impulsar todavía máis as políticas relacionadas con estas áreas. Bueno, pues tuvo a idea de que eu estuvese ao frente, e para min é unha altísima responsabilidade, non? Creo que non pode haber nada, cando un está en política, máis ilusionante e máis motivador que estar no goberno galego, non? É ao lado dunha persoa que eu admiro especialmente, creo que está facendo un traballo extraordinario, que é o presidente Rueda, bueno, pues intentando aportar tamén o coñecemento e a experiencia, non, de tantos anos, máis de 20 anos que un leva no entorno da política local, pues trasladalo tamén á xestión autonómica. Pero onde se vive máis tranquilo? Como alcalde de un municipio pequeño, bueno, ou como conselleiro? Esa pregunta sí que me fan habitualmente. Claro, cando eu entrei de concelleiro no ano 2003, o sea que xa fai casi 22 anos, esa pregunta é recurrente e non ten unha fácil resposta, porque é certo que a política local ten o foco moi encima, non? Estás no día a día da xestión, estás cos veciños moi preto. A política autonómica eu pretendo que tamén sexa unha política de cercanía, de proximidade. Isto leva a que estes moito no territorio. Os horarios son terribles, son horarios de 14, 15 horas diarias, de luns a domingo, non hai descanso. As axendas son axendas moi completas, pero son digamos, experiencias que teñen unha parte en común, pero despois teñen a diferencia que, bueno, na política autonómica un está máis exposto, non están, tes máis dedicación, tes moita máis preparación. Na política local, ao final é unha cuestión un pouco máis do día a día, bueno, para min son, desde logo, un complemento perfecto. Eu creo que para estar na política autonómica é importante, é unha universidade, unha experiencia moi boa, ter pasado pola política local. Volvemos a la cuestión de la lengua. Anunciaba hace unos días la creación de un sello para impulsar el uso del gallego en el ámbito socioeconómico. Sí, temos que facer, como decía antes, o noso modelo lingüístico é un modelo de equilibrio, pero un modelo transversal. Non podemos buscar unha imposición lingüística, evidentemente en ningún caso podemos chegar ali, pero sí temos que compensar un pouco esa perda da transmisión oral. Nós temos detectado que un dos grandes problemas é que, bueno, antes a xente nova podía falar galego ou castelán, pero sempre tiña na casa un referente, non? Un avó, un pai,
que usaba o galego de forma habitual. Esa transmisión familiar sí é certo que se está perdendo e, por lo tanto, ten que ser a sociedade que ocupe ese espazo, non? Para iso temos que facer campañas que sexan motivantes, que sexan ilusionantes. Hai moitas entidades de moi alto nivel. Hoxe temos un dos premiados, por exemplo, pois é o Real Club Celta de Vigo, non? Un clube de primeira división que está moi comprometido ca cultura e ca nosa lingua, non? E ademais se preocupa por lanzar constantemente campañas e é un exemplo maravilloso, non? Ver xogadores profesionais de primeira división falar galego, eu creo que é un recurso maravilloso para a xente nova, non? Aí temos que buscar esa implicación, ese selo, bueno, o que busca é ocupar ese espazo tamén no ámbito económico, que outros ámbitos importantes onde temos que ter presencia. También, entre otros de los retos que se proponía cuando asumía la consellería, era la ley de museos. Aprovecho con respecto a este, Ferrol es la única ciudad de Galicia que aún no cuenta con museo, pero lo tendremos pronto. Sí, bueno, estamos en un proceso tamén de recuperar, de incorporar a rede de museos o Museo Centro Cultural de Ferrol nos próximos meses. Estamos aí con ese trámite, ese proceso. Hablaban antes del verano, en algún lado hemos escuchado, bueno, para eso sí, sería... Sí, bueno, non é un proceso complexo, temos que conseguir cumplir unha serie de requisitos, pero non é complexo. Eu creo que pode estar, bueno, antes do verán, estamos xa a 20 días de inicio do verán, pero sí, en todo caso, neste verán podemos ter ese museo incorporado na rede de museos e, ademais, non é o único proxecto que ten o alcalde. Estamos traballando, eu non o vou a desvelar aquí porque é unha cuestión que ten que resolvela o alcalde. Bueno, pero nos puede adelantar algo. Sí, estamos bueno, valorando e buscando distintas opcións, porque ao final entendemos que unha figura clave de Ferrol, que é Torrente Ballester, ten que ter tamén determinados espacios propios, e aí hai... espacios con arquitectos tamén conocidos, podemos decir, con nombre, edificios con nombre. Bueno, hai bastantes ideas e o alcalde ten bastantes proxectos en esa liña, e desde logo nos na Consellería, por suposto que apoyaremos esos proxectos que salgan de Ferrol, e sobre todo que teñan, bueno, ese impacto, non? Esa presencia do ámbito museístico aquí. Hai moitos motivos, non, para que Ferrol teña un museo propio e dende logo, bueno, en esa liña sei que tanto a Consellería de Cultura como o propio alcalde están traballando de forma intensa en ese tema. Otro de los retos que se proponía era conseguir la declaración de Patrimonio de la Humanidad para la Ribeira Sacra. ¿Cómo van las gestiones? Este é un proxecto de país, non? Un proxecto moi ambicioso, igual que, bueno, como todo o mundo sabe, temos na lista de Patrimonio Mundial tamén a candidatura de Ferrol da Ilustración, Ferrol Ilustrado, o que pasa que, bueno, a candidatura Ribeira Sacra, digamos que está un paso por diante, non? Por unha cuestión de madurez da estrategia que estaba diseñada. Esperemos, desexamos que no ano 2026 sexa o gran ano da Ribeira Sacra. Eu sempre digo o mesmo, non? O mellor o público en xeral, as persoas nunca se pararon a pensar cantas declaracións, canto patrimonio mundial temos declarado en Galicia, non? E para que nos demos conta un pouco da idea, en toda España hai 50 espacios, 50 bens declarados como Patrimonio Mundial pola UNESCO. En Galicia temos 4, aquí máis cerca temos a Torre de Hércules, temos a Muralla de Lugo, temos os camiños de Santiago, non? Tamén na declaración de Patrimonio Mundial temos a Santiago e a súa cidade bella, que a catedral, non? Esos son os 4 elementos. E próximamente bueno, Ribeira Sacra, ese é o obxectivo que temos. Efectivamente, Ribeira Sacra agora mesmo temos, é a única candidatura que ten o Reino de España para presentar a Patrimonio Mundial no ano 2026, o cual xa é un fito importante, e seremos esa candidatura única o ano que ven. O que nos queda agora é, no mes de outubro, virán os representantes da UNESCO, o organismo ICOMOS, que é o organismo que fai a visita de comprobación, a visitar in situ a todo o territorio de Ribeira Sacra no mes de outubro. Esperemos contar co visto e prace dese equipo que vai a dedicarlle 4 días a esa inspección no territorio, e a partir de aí esperemos que a candidatura este completamente madura no 26. E unha vez que este declarado no 26, está claro que o seguinte obxectivo é a candidatura de Ferrol. Se reunía el pasado mes de diciembre para mostrar esos avances en el Teatro Jofre. De nuevo, creo que son reuniones semestrales, por lo que dentro de poco se volverán a reunir. Sí, a primeira no mes de novembro foi a constitución desa comisión de seguimento,
donde estaba presente, bueno, pues, tanto a parte naval militar como a parte municipal e a propia Xunta de Galicia. Foi unha reunión moi produtiva, porque ademais incorporamos tamén xa un equipo técnico a esa estrategia, bueno, o que hai que decir é que estas candidaturas a Patrimonio Mundial son unha carreira de fondo, non? Son candidaturas que, unha vez aprobadas, supoñen unha transformación enorme no territorio, pero son candidaturas que hai que diseñar, de ter unha estrategia moi definida e, ademais, bueno, hai que pasar uns filtros moi exixentes, non? Nos ayudará ese proxecto de abrir Ferrol al mar? Bueno, eu creo que eso é un antes e un despois, xa non só para o proxecto da candidatura, senón para a propia cidade, non? Eu creo que Ferrol, habrá un Ferrol antes e un Ferrol despois desa apertura ao mar e, sobre todo, bueno, eu creo que é unha condición previa necesaria, non? Para que ese proxecto teña certa madurez, que gane empaque para poder ser presentado. Cambiamos de otro asunto para hablar de obras. El Viernes de Dolores inauguraba, después de 7 años, pues esa iglesia de Dolores. La verdad que fue un momento en el que fieles y la ciudad entera se llenaba de ilusión porque se pudo celebrar esta Semana Santa, aunque la lluvia no permitió que saliera mucho de esos tronos. Sí, bueno, foi un día moi sentimental, non? Eu tiven a sorte de estar o propio día de inauguración, o Venres de Dolores, e despois estar o Xoves Santo, non? Aquí en Ferrol. Foron sensacións moi encontradas, o Venres de Dolores había unha ilusión e unhas ganas tremendas porque chegara a Semana Santa e por ver definitivamente ese templo aberto a Iglesia de Dolores, ademais que creo que quedou extraordinaria, maravillosa, verdad, que é unha obra desas que un se sinte especialmente orgulloso de ter participado na súa remodelación despois de investir cerca de 600.000 euros e cos problemas consabidos que había a nivel estrutural que non eran fáciles de resolver. Despois, bueno, esa sensación encontrada de o Xoves Santo, que eu tamén estaba para participar na procesión e que, bueno, pues, por condicións climatolóxicas non pudo ser. Eu creo que, bueno, esa parte está superada, eu creo que Ferrol é capaz de convivir con esa sensación, non queda outra. Xo decía o obispo que, bueno, pues, estaba este día da capacidade de decisión do home, por lo tanto, asumido con resignación, pero creo que queda unha obra, tanto a obra da Iglesia de Dolores como as obras que estamos facendo na Concatedral, creo que van a ser unha transformación importante, non? Para un patrimonio fundamental. Estamos falando de que, cando falamos das candidaturas de Patrimonio Mundial, temos que integrar tamén todos os elementos que teñen un certo valor patrimonial, non? Neste caso, a parte da Concatedral e a parte da Iglesia de Dolores son dous elementos fundamentais, ademais de que están ao lado do camiño inglés, por tanto, son dous elementos moi importantes. Con respecto a la concatedral, ya se arregló una torre, falta la otra, la sur, ¿se sabe cuándo van a comenzar? Sí, bueno, nos queda unha pequeniña actuación na Iglesia de Dolores, que tamén é a parte do arranxo que xa se vai a facer en este ano 2025, é unha obra moi pequena e con eso rematamos por completo as actuacións e quedará totalmente reformada a Iglesia de Dolores, e tamén estamos xa dentro do Plan Catedrais acometendo a licitación das obras para o arranxo da torre. Unha primeira actuación e agora esperemos que neste ano podamos iniciar xa as obras para ter as rematadas no 26. Y hace unos días destacaba también el apoyo de la Xunta en la Catedral de Mondoñedo, que este año invertían unos 300.000 euros. Sí, foi outra das actuacións. Eu estive presente a semana pasada nesa inauguración das obras de iluminación da catedral, onde hai que decir que a Endesa tamén tuvo unha parte importante, foi un acordo entre o Obispado, a Xunta de Galicia e Endesa, e foi, bueno, pois é unha actuación que pon en valor todo ese gran patrimonio que temos, non? É certo que estamos actuando e facendo grandes cousas, sobre todo para poñer en valor ese patrimonio que temos no entorno dos Camiños de Santiago, que é un dos grandes recursos, un dos grandes referentes que temos a nivel internacional. Bueno, actuacións como esta, que son en torno a 240.000 euros que se fixeron aí, pois a verdade é que son, bueno, pois moi importantes porque, bueno, siguen conservando, aparte de todo o que hubo que facer a nivel estrutural, a Xunta leva invertido
nesa catedral de Mondoñedo máis de 2 millóns de euros, pois creo que, bueno, ao final marca un pouco o estilo Galicia que queremos, esa marca de Galicia calidade, non, que queremos poñer tamén en todo cada un dos elementos culturais que temos no noso territorio. Si hablamos de eventos culturales, la Xunta, desde su consellería, apoyaba pues ese aniversario, esa celebración que se hacía del 25 aniversario del fallecimiento, de la muerte de Gonzalo Torrente Ballester. Se hicieron numerosas iniciativas, entre ellas una muestra que llegó a la Biblioteca Nacional de España. Sí, aí estivemos tamén moi presentes. Eu quero destacar unha vez máis a sensibilidade que percibimos desde o Concello, non? Hai unha xestión que eu creo que acompasada e acompañada por o respaldo da sociedade ferrolá, pero sí é certo que no ámbito que a mí me compete, na parte cultural, existe unha sensibilidade extraordinaria, non? Se sabe, e sei moi consciente da relevancia e da importancia da figura de Gonzalo Torrente Ballester, o alcalde, o propio concelleiro de Cultura, nos trasladaban a importancia, non, de que a Xunta de Galicia colaborase, por suposto, bueno, o facemos habitualmente, pero creo que na figura de Torrente Ballester está máis que xustificado, non? Se fixo, eu creo que unha celebración dos 25 anos do seu pasamento, con esa culmen, con ese broche de ouro que foi esa exposición en Madrid, que creo que, bueno, pues tivo moitísima repercusión, porque non só, creo que Torrente Ballester, claro, é un personaxe universal, non? E, por suposto, en Madrid é un personaxe tamén moi querido e tuvo un éxito extraordinario. Éxito que hizo que se extendiese la muestra tanto allí como aquí. Bueno, é outro das claves que estamos intentando poñer en marcha desde a Consellería, esas itinerancias, non? Ao final, o que queremos, a veces se fai moito esforzo na produción dun proxecto cultural, por exemplo, dunha exposición. Esa exposición non pode quedar solo en unha exhibición única en un territorio concreto, non? Temos que intentar, cando son figuras, ademais desta relevancia, que poida haber unha certa itinerancia que podamos mostrar ese proxecto tamén en distintas partes do territorio. Hemos hablado de cultura, de lengua, nos falta hablar de juventud. Me gustaría preguntarle por ese Plan Estratégico de Juventud 2025-2025. Bueno, necesitábamos ter unha folla de ruta en xuventude, non? Igual que a temos no ámbito cultural e o temos en distintos sectores, creo que xuventude é unha área que colle moito peso a hora de crear esta consellería, por vez primeira está no título e na responsabilidade diaria da xestión dunha consellería. E, ademais, bueno, creo que é importante poder planificar cal é o noso escenario, o noso horizonte nos próximos anos. Hai moito que facer en materia de xuventude, temos grandes retos, non? Cando falamos de vivenda, cando falamos de saúde mental, cando falamos de ocio saudable, cando falamos de, bueno, pues de educación. Ao final, a xuventude, a área de xuventude que ten é unha área moi transversal, porque falamos de cuestións de política social, falamos de cuestión de educación, falamos de cuestión de infraestructuras, de vivenda, e aí, pues, traballamos moito con esas consellerías, diseñamos unha planificación, eu creo que ambiciosa, máis de 700 millóns de euros para os próximos anos, máis de 150 medidas concretas, bueno, agora moi pactada, moi negociada tamén co ámbito juvenil, e agora o que temos é que cada ano nos orzamentos implementar os recursos para poder aplicar ese ambicioso plan. Se nos acaba ya el tiempo, le preguntaría muchas más cosas, pero no tengo tiempo para finalizar. Y volviendo a la actualidad, me gustaría preguntarle por esa dimisión que conocíamos ayer del conselleiro Domar, tras dar a conocer que está investigado por un proceso judicial. Hoy tomaba posesión la nueva conselleira Domar, Marta Villaverde. ¿Cómo valoraría esta situación? Bueno, creo que nunha época onde estamos vendo tantas cousas que están acontecendo a nivel político, o primeiro que me ven á cabeza é coherencia, non? Ao final, Alfonso Villares foi un gran conselleiro, igual que foi un gran alcalde, e agora se enfrenta a un proceso no que ten que, bueno, defender, non, a súa situación legal, e que foi coherente a hora de presentar a súa dimisión para facer unha defensa en liberdade e en igualdade, sin ningún tipo de aforamento, non? Eu creo que isto é un detalle non menor, que creo que pode chamar a atención, porque non é o que está pasando en outros ámbitos políticos, pero creo que o dignifica, non? Ao final, el ten que facer e ten que garantizar a súa defensa, como non pode ser de outra maneira, é un dereito que lle asiste, e que, bueno, eu de verdade que desexo que a xusticia actúe o antes posible. É verdade que a xusticia, cando se retrasa ou tarda moito, deixa de ser xusticia polas dúas partes, non? E, por lo tanto, bueno, o que esperamos é que esta cuestión judicial se resolva o antes posible, e desexarlle sorte, non, nese proceso. En unas declaraciones esta mañana del presidente de la Xunta, Alfonso Rueda, le deseaba toda la suerte del mundo para que fuera rápido y que
se podía volver a la lista, volver a las filas. Bueno, eu creo que ahora o importante non é que se centre na súa defensa, creo que estes procesos aparte non son fáciles de xestionar, son momentos difíciles, xa digo, sin poñernos en ninguna posición, eu creo que as dúas partes non teñen esa posición difícil, complexa, e, bueno, o que esperamos é que sempre queremos, non, como cidadáns, o que queremos é que a xusticia sexa eficaz, sexa áxil, non, en este caso, pois, é o único que podemos pedir e que desde logo, pois, eu desexo que así sexa. José López Campos, conselleiro de Cultura, Lengua y Juventud, ha sido un placer poderle tener esta noche aquí en este espacio abierto. Muchas gracias. Muchísimas gracias a vos, muy buena noche. Y muchas gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.